Para min a fotografía sempre foi un camiño moi natural, levo facendo fotos case desde sempre. Pois a fotografía ofréceme, para min é unha ferramenta e un soporte de reflexión e de análise, non? Sobre todo de temas que me preocupan e que me afectan a min tamén de maneira próxima. E tamén é unha ferramenta que emprego para posicionarme. Non me interesa a fotografía para, digamos, documentar a realidade como tal, senón máis ben reinterpretala. Co todo o tema da inteligencia artificial e das fake news, non? Da era da posverdade, creo que é tamén interesante traballar neste eido, non? De non ofrecer unha gran verdade, senón máis ben cuestionar a través da fotografía. A miña mirada sí que é verdade que foi evolucionando co paso dos anos, tamén é normal, vas medrando, vas madurando, vas vendo as cousas de outra maneira, non? Unha fotógrafa holandesa que me gusta moito, que se chama Wosca van der Molen, fotografía de paisaxe, en branco e negro, moito gusto polo detalle, e tamén un tipo de fotografía moi pausada, que pois, metodolóxicamente parecese moito ao que eu fago. Fillos do Vento foi o meu primeiro proxecto, xa ten uns anos. Digamos, o meu primeiro proxecto feito cunha consciencia rigurosa metodolóxica, non? O que quería era facer fotos ao que non se vía, non? Con esta idea de evitar o explícito, sobre todo nun contexto xa moi mediatizado, como a Rapa das Vestas, moitas veces que a mirada vaise á espectacularidade, non? Case a magnitude, ao que ten que ver así coa brutalidade, non? E dicir, pois, bueno, eso está, pero tamén hai moita parte de calma e de silencio. Eu buscaba o silencio, nun sitio onde hai moitísimo barullo. A cámara que escollín para facer todas esas fotos foi unha cámara compacta pequeniña, dunha óptica fixa, e o que me permitía moita liberdade de movimento e tamén de pasar desapercibida. Creo que, fagas o que fagas, sempre vai haber alguén que cuestione, non? O que faz, ou... E máis, no meu caso, pois, imagínate, sendo nova, non? De muller, pois, bueno, agora non me pasa tanto, pero, bueno, sí que é verdade que levo xa bastantes anos facendo fotos e movéndome por circuitos masculinizados. Preocúpame moitísimo pola técnica, no sentido que son moi rigurosa, con toda a parte do proceso, especialmente, digamos, na toma fotográfica, non? Que vou facer, como vou facer, a técnica tamén, é dicir, que óptica vou empregar, se vou utilizar trípode, que tipo de luz quero. Eu traballo por series, por proxectos, que as fotos funcionan de xeito individual, pero cando máis forza teñen é cando se ven en conxunto, non? Por exemplo, con Fricción sí que tiña xa como moi claro desde o inicio como quería as fotos en parede, é dicir, quería unha exposición con fotos a gran tamaño, de pedras cunha mirada escultórica, pois, dicir, xa tiña como esa visión na miña cabeza do que quería, e como que fun bastante a tiro fixo nese sentido, porque xa sabía o que buscaba. Pois a veces o que a túa proxección mental despois estás no sitio non funciona. Tens que buscar, tens que solucionar de outra forma, non? Fai uns meses o CEGAC adquiriu obra da miña serie Friccións e, bueno, a verdade é que o collín con moitísima ilusión, satisfacción, evidentemente, non? Desde un punto de vista personal e profesional tamén, non? Desde logo que foi un fito, non? Nese sentido. O museo é un espazo de difusión idóneo para favorecer esa lectura do particular cara ao colectivo e tamén para entender que a fotografía tamén é parte da cultura e por extensión da sociedade. Feliz de verme recoñecida e espero que tamén sirva para sentar un precedente. Dicir, pois, que
que a partir de agora pois tamén haxa máis interese por fotógrafas contemporáneas, non? De galegas. E oxalá pois dentro de pouco se poida haber unha exposición colectiva de todas nós, non? Por exemplo, a fotografía artística non é nin un medio de subsistencia nin casi de supervivencia, digamos, non? Que hai que ter cuidado coa vocación de non facer as cousas simplemente polo amor á arte, senón, pois, bueno, eso, tamén de poñer límites, tanto co teu traballo comercial, digamos, e tamén co traballo profesional artístico, que creo que atopar aquí o equilibrio para min está sendo o reto, non, digamos. Non é un contexto, falando agora máis en xeral, favorecedor, porque tampouco existe unha industria fotográfica como tal. Isto tamén falo desde o punto de vista das industrias culturais, non? Como, por exemplo, ter acceso pois á produción editorial, non? De unha produción específica de fotolibros. Levo anos intentando publicar cartografía do esquecemento en fotolibro e estáme resultando realmente complicado, non pola negativa de editoriais, senón de atopar financiamento para iso. É unha pena porque, falando de fotolibro, é un formato moi atractivo, digamos, para a difusión da obra. É unha obra en sí mesma. Creo que me queda moito por facer, e neste sentido creo que nunca vou deixar de aprender, e creo que iso tamén é unha motivación. É dicir, pois, de non ter teito, é dicir, pois, podo seguir evolucionando, tampouco agobiarme, porque creo que o perfeccionismo xa chegamos a un punto que é enfermizo e moi malo para a saúde mental. A día de hoxe, pois, estou satisfeita co que consegui ata agora e tamén orgullosa, por que non dicilo. Ao final, creo que a fotografía como que teño tan integrada que é unha parte de min.